Para a Marea non se entenden as razóns polas que despois de 3 anos o equipo de goberno non foi quen de poñer en marcha a depuradora municipal, construída en Pontenafonso. Unha actuación que supuxo, segundo eles, un investimento duns 70.000 euros. Para o voceiro desta formación, Manolo Seijas, este é un exemplo máis da nula capacidade deste goberno para acometer as xestións do día a día. Seijas tamén criticou a falla de compromiso do goberno liderado por Santiago Freire co medio ambiente. Non é concebible nunha sociedade como a actual que unha obra destas características este no estado no que se atopa neste momento. Quixéronos vender unha área recreativa de primeiro nivel e o que estamos vendo é unha zona enfangada, unha zona na que crecen as ervas, é unha zona totalmente descoidada e cun aspecto totalmente degradado. Dende a Marea Cidade de Noia queremos facer un chamamento ao goberno municipal para que conecte dunha vez por todas a electricidade desta instalación, a poña en funcionamento e se empece a sanear esas verteduras de agua que se están depositando directamente a nosa ría. Ese é o compromiso que adquirimos ca cidadanía de Noia e entendemos que un goberno non pode estar 3 anos con unha instalación de máis de 70.000 euros paralizada e sin funcionamento.